apoiar a música ao vivo porque falta fai. Antes de nada, vamos facer unha pequena paréntese que queremos recordarvos que temos aquí unha exposición de ilustración que chega dende Portugal e está xa nos seus últimos días, entón simplemente queremos facer este recordatorio para convidarvos que se non a vistes todavía que a vexades, por favor. Xoana Costa, agora vou vos repartir estas tarxetas para que as levedes con Bosco, que dende o Porto pois trouxo aquí pois a súa arte para compartir connosco, entón simplemente iso. E paso xa a presentarvos o que vimos aquí a ver hoxe, que é un placer para nós poder traer a este escenario aos de abaixo, que veñen ademais a presentar o seu novo disco en primicia. Que guai, que sorte temos aquí en Melide, non? Quixera ser dos paxaros, creo que dixen ben. Dixen non ben? Sí? E é un disco moi especial que ademais hai moito traballo detrás, porque houve unha grande recollida. Non vos vou contar eu nada que non vos conten eles despois, así que temos unha xoia a punto de deleitarnos aquí neste escenario, e só vos pido un fortísimo aplauso e que paga a pena, así que despois aí tedes un posto de merchandising no que poderedes levar o disco para a casa. Así que nada, un fortísimo aplauso e a disfrutar moito do concerto. Moitas grazas.
Moitísimas gracias. Graciñas, boa noite. Somos os de abaixo e estamos moi contentos de estar hoxe aquí en Melide. Somos moi amigos de vir a Melide, sobre todo dous dos que temos aquí. Seguro que os coñecedes dos bares. Seguro que as caras deles o que vos son aquí. Os de Calo. A cara é esa, verdad? En todo caso, hai dous que son polos bares e outros dous somos polo calzado. O bon eu sempre vimos mercar o calzado aquí a Melide. Non sei me acordo. Non levamos cantos disto, pero creo que somos de Laia, non? Os meus zapatos do monasterio. Aí está. Duran un huevo. Cambias esa sola, cando te gasta. Despois desta cuña, decir que vimos de tocar a mazurca dos campaneiros, unha mazurca que nos ensinou Xosé, e agora imos coa foliada de Negreira, que é unha foliada que o bon e máis eu tivemos que preparar por motivo do aniversario de Castelao. Non sei se era o aniversario del, o da morte, ou o nacemento. Bueno, en todo caso era o aniversario de Castelao e pedíronos que preparásemos a foliada de Negreira porque ao parecer a Castelao gustaba de volta. Entonces, bueno, pues, nos ali o fixemos o pé da tumba, hace un rollo super simbólico e moi serio, non? Estamos ali super nerviosos. E nada, esta é un pouco a nosa interpretación desta foliada que tanto gustaba Castelao. Barquiña que vas en vela, barquiña que vas en vela, leva panos e refaixos para miña Manuela, para miña Manuela. Ai lalelo, ai lalelo, ai lalelo, ai la la la. Dende lira beso noia, dende lira beso noia, beso a ponte de Miñaro, beso unha miña señora, beso unha miña señora. Ai lalelo, ai lalelo, ai lalelo, ai la la la.
Muchísimas gracias. Muchísimas gracias. Rapiña. Gracias, moitas gracias. Isto eran unhas danzas de espadas de Redondela que recolleu un home fundamental na historia da nosa música tradicional, que se chamaba Don Casto San Pedro Folgar. Esta recolleu unas pois a finais do século XIX e levaban pois casi 80 anos no seu cancioneiro aí un pouco escondidas hasta que penso que acabamos de repararnos nelas unhas danzas maravillosas das que
existen no noso país por aí aínda agachadas, como este alalá que imos a tocar agora, que é un alalá que recolleu un home, Pedro Echevarría, un director da banda de música de Compostela nos anos 50, nos anos 60. Recolleu por toda Galiza un montón de música. Esa música hoxe estaba aí tamén perdida nuns fondos nada menos que no CSIC, con C, no Consello Superior de Investigacións Científicas. Teñen uns fondos do Instituto de Barcelona que se chama Milá e Fontanals. Pois aí estaban este alalá que vamos a tocar, algunha peza máis tamén esta noite. Este é un alalá lugués que na partitura original di o director da banda de Lugo que se la olló a unos viejos de la aldea. Eses vellos da aldea que poden ser calquera dos nosos devanceiros e que conservaron, cultivaron, viviron e disfrutaron os nosos folclore e que fan que hoxe Galicia seña, non sei se unha potencia, pero si algo importante na música tradicional europea. Este é o alalá lugués. Y, perdón, simplemente quería aproveitar a ocasión, que sei que hai polo menos dous lugueses ali agochados no fondo, entonces, bueno, pues, a dedicar ya aos lugueses, ¿no? Alalá lugués. Cando as pedras teren berros e o sol parare de andare e o mar non tivere auga e me detive a partare. Ai ala la, ai ala la, ai alelu, ai ala la. Páxaro que vas voando, elevas fío no bico, traimo a copa para cocer o meu corazón ferido. Ai ala la, ai ala la, ai alelu, ai ala la. Vámonos daqui que hora, vámonos daqui que hora, marcha o carro das estrelas, eu non quero dormir fora. Ai ala la, ai ala la, ai alelu, ai ala la, ai ala la, ai ala la, ai alelu, ai ala la.
non é a primeira vez que tocamos este repertorio, estamos bueno, pues, Moi contentos. estamos moi contentos. Masilla, nada de masilla por aquí. Estamos moi felices. Imos tocar agora un par de mazurcas, non si? Imos tocar unha mazurca. Mazurca do Piamonte. Esta mazurca, bueno, o caso é que cando un dos principios, cando nos sentamos para tocar, ao principio dixemos, no, vamos tocar só música galega. Todos de acordo? Sí, todos de acordo, sí. Votos a favor? Consenso absoluto, tan perfecto. E cando nos puxemos a tocar esta mazurca, Xosé, teño aquí unha mazurca estupenda, unha mazurca galega estupendísima. Que guai, como nos gusta, que guai. Dali a 3 semanas demos contas de que era italiana. Pero xuro-vos, bueno, xa podería ser galega facilmente. Quizás seña unha das virtudes que temos os galegos, que a veces somos capaces de botar un tentáculo por aí afora, collemos o mellor que hai por aí e faremos o noso. Mazurcas do Piamonte.
Moitísimas gracias. Graciñas. Ben, despois desta mazurca piemontesa, imos tocar o tema que lle dá nome a este novo disco que temos. É outra recolleita deste home que falamos, de Pedro Echevarría, o do Cid, que recolleu en Ferrol. Cantoulle unha señora nos anos 50 que di que lle oíu a súa nai. Chámase esta peza Quixera ser dos paxaros, que Anduriñas se lles chama, para facer o meu niño moi perto da túa cama. Esta copla tan bonita e tan poética, porque na nosa música popular existen alfallas de un nivel poético absolutamente inigualable, deu-nos pé para titular o disco e tamén para argallar toda a trama do diseño e en fin, todo o invento. Isto é o tema, Quixera ser dos paxaros. Quisera ser dos paxaros que Anduriña se lles chama, para facer o meu niño moi perto da túa cama, moi perto da túa cama. Ai la lero, ai la la la. Miña Maruxiña remenda o refaixo, que o leva rachado por riba e por baixo, que o leva rachado por baixo e por riba. Remenda o refaixo, miña queridinha. E o que nunca estivo non sei, non sabe o que padecerei. De longe as penas aumentan, para quen sabe quererei, para quen sabe quererei. Ai la lero, ai la la la. Miña Maruxiña remenda o refaixo, que o leva rachado por riba e por baixo, que o leva rachado por baixo e por riba. Remenda o refaixo, miña queridinha. Miña Maruxiña remenda o refaixo, que o leva rachado por riba e por baixo, que o leva rachado por baixo e por riba. Remenda o refaixo, miña queridinha. Eres unha flor ourente, como aquero meu desexo. Eres unha estrela branca, que veu caída do ceo, que veu caída do ceo. Ai la lelo, ai la la la. Miña Maruxiña remenda o refaixo, que o leva rachado por riba e por baixo, que o leva rachado por baixo e por riba. Remenda o refaixo, miña queridinha. Por querer unha deixei e outra que me estaba amando, e o que fixen non o sei, e agora está me pesando, e agora está me pesando. Ai la lero, ai la la la. Miña Maruxiña remenda o refaixo, que o leva rachado por riba e por baixo, que o leva rachado por baixo e por riba. Remenda o refaixo, miña queridinha. Miña Maruxiña remenda o refaixo, que o leva rachado por riba e por baixo, que o leva rachado por baixo e por riba. Remenda o refaixo, miña queridinha.
Moitas gracias. Non, bueno, imos con as muñeiras, que se nos está quedando este así. Cando estábamos facendo CD, bueno, comezamos a montar pezas e tal. Bueno, iso mellor conto despois, que me toca presentarse, non rompo o guión e como ainda non estamos entrenados, non vai ser cousa deso. Só te conta. Non, despois, que despois xa ten máis xeito. Sí. Vimos cunha muñeira, antes sempre incitábamos a xente a bailar, e non é que agora non o fagamos. Por iso, bueno, pasa que o repertorio igual é un pouco, bueno, sí que é bailable en todo caso, pero se hai algún... Habendo sitio é bailable, Habendo sitio e hai, non? Se hai bainadores e bainadoras que nos consta que algún hai, que si queren, non imos obligar a ninguén que bailen, que non sempre nos presta a tocar para que a xente baile. Muñeiras do 19. Cousa verde aí.
muñeiras son un tesouro, porque a verdade é que neste disco fixemos bastantes descubrimentos. Estas estaban nada menos que na Biblioteca Nacional, en Madrid, ali metidas. Levaban unha... Bueno, son unhas transcripcións para piano, porque non sei se sabedes que aí a finales do 19 a xente fina pois podía comprar pianos. Entonces era un instrumento que, bueno, o máximo que había eran os pianos. Entonces tocaban nas casas e como había esta corrente do nacionalismo musical por toda Europa, aquí tamén no Estado, puxose de moda facer transcripcións de temas regionales que les chamaban para piano. E estas son dúas transcripcións que atopamos aí na Biblioteca Nacional de dúas muñeiras galegas populares, as dúas, unha transcrita en 1913 e outra en 1883, me parece. Muñeiras que xa existían e que se pasaron para piano. Estaban ali dormindo, agardando que alguén as trouxera de volta a casa, e tomemos a sorte de ser nós os que as atopamos e as trouxemos outra vez a Galicia. E a partir de eso, bueno, pues nada, que quedamos moi contentos. E agora xa vos vou presentar Xacobe a seguinte, que é un maneo popular tradicional, que ese xa ven directamente de aquí. Pois, gracias, José. Cando estábamos facendo o CD, o que iba a contar antes, dímonos conta, cando levábamos así, estábamos aí na metade, de que nos estaba quedando o CD un pouco aí de baladas, non? E dixemos, joder, isto, bueno, está ben que evolucionemos e que cambiemos, pero, oye, que a cousa tampouco é de eso. Faltanos caña, non? Entonces, dixo, hostia, Xaco, búscate aí un tema cañero así de buzuki, cabrón. E eu dixo, sí, buscámosla aí. E Xermán, un bailador aí de Couso, ten un blog aí con recollidas. E, bueno, pois unha mañá collín, busquei aí varias, mirei todas as que tiña, non todas, que ten demasiadas. Levolle 5 minutos. E atopei unha que me gustaba, que non era dunha recollida dunha canción, era dun baile, pero había unha bella que cantaba ali, gustaba moito. E collín e grabei así, puxenlle 3 acordes e dixo, isto chuta, xa iso chuta, e preparámola no día, fixemos unha parte instrumental e ainda non a tocamos nunca. E por iso, bueno, buscamos un poquinho de caña e de baile, porque senón, bueno, parecíamos, non sei, el divo, non? E non era o plan. E entón decimos, Xacobe, tampouco dan cañera. Bueno, joder, bueno, está ben. Bueno, nada, que é o maneo de Montemayor, que eu cantaba unha paisana que xa non me lembro. Bueno, está aí, se xa queredes, preguntade que vou la mando. Está no disco. Eso, está no disco, eso. Eso é verdad, eso é verdad. Contra miñas de azafrán, ai alelo, ai alala. Para abril, para maio, pro ano queren, para a primavera o meu amor ven, o meu amor ven, o meu amor ven. Para abril, para maio, pro ano queren. Eu non sei o que me deches, que non te podo olvidar. De día no pensamento, e de noite no soñare, e de noite no soñare. Ai alelo, ai alala. Para abril, para maio, pro ano que ven, para a primavera o meu amor ven, o meu amor ven.
abrir para maio pro ano que ven. Eu tamén te cantei, eu sepas os meus traballos, eu sepas os meus traballos, ai a dedo, ai a lana. Para abril, para maio, pro ano que ven, para a primavera o meu amor ven, o meu amor ven, o meu amor ven. Para abril, para maio, pro ano que ven, para abril, para maio, pro ano que ven, para a primavera o meu amor ven. O meu amor vem, o meu amor vem, para abril, para maio, pro ano que vem. Muchas gracias. Igual pedíamos algo de beber, ¿o qué? Sí. ¿Podéis traer auga para todos? Birras, sí, birras para todos. Cañas, gracias. Y, bueno, vos tamén bebed, que isto é un bar. Senón, a ver quen nos paga. Esto non é unha biblioteca, Bueno. A ver, aquí estamos. Imos, toca chat. Bueno, pois nada. Imos con outro exercicio arqueolóxico. As pezas que imos tocar agora, unha vén dun disco de pizarra do coro Cantigas e Turuxos que gravou contra o ano 1930, chamase A Foliada do Val de Lemos. Tamén saleu da Biblioteca Nacional, que topamos aí unha mina de alfallas galegas aí escondida. Atopou Xosé, de aquí ninguén vai á biblioteca, solo Xosé. Estaban prisioneiras ali en Madrid, liberámolas. Sí, liberámolas totalmente. Xa digo, Foliada do Val de Lemos e despois unha cabalgata de Ribadavia que xa é coñecida porque gravou na DOA nos anos 80, que foi recollida, como non, polo ilustrísimo e non sei, é que non teño adxetivos para calificar este home, o señor Don Casto San Pedro, que foi un abogado de Redondela que alá contra a segunda mitade do século XVIII pois deulle por pensar que en Galicia había un tesouro que era unha música tradicional que se estaba perdendo, que se nos iba escapando por entre as mans. Colleu como lema recoller, depurar e conservar. Non publicou nada. Toda a súa obra, que son 20 ou 30 caixas de partituras revoltas, acabou no Museo de Pontevedra, afortunadamente. Anos despois, nos anos 40, Filgueira Valverde, unha vez xa despois de morto Casto San Pedro, publicou o Cancioneiro Musical de Galicia, no que recolle unha parte. O resto ainda está ali, esperando a salir a flote, que sairá. Este home tiña que ter unha estatua en cada parque de Galicia e unha rúa en cada vila. En fin, cabalgata de Ribadavia e Foliada do Val de Lemos.
estupenda. Unha gran ventaxa que están todas as súas recollidas aquí en Galicia, están na rede. E onde un colega veu pola casa e dixo: "Oye, escoita isto". Era unha grabación dunha señora que estaba espadelando o liño. É unha das labores do liño. Bueno, non se fai moito que non se fai. Pero bueno, trátase de mallar as fibras da planta unha peza de madeira. Pa, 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 pa. A muller sobre este ritmo cantou unha peza, vamos, que a mí que me puxome a pel de galiña, non? Por como soaba alucinante. Quedeime alucinado, quedei sin palabras. Aí vai a nosa versión. Espadelada de Solveira. Solveira, Ourense. E o carballo da mirteira ten a folla revirada, que ya revirou o aire unha noite de xiada. Olerelelelelelei, olerelelelelá, olerelelelelele, olerelelelelá. Sempre mandas preguntando de que romería veño, veño da Santa Lilaina, veño. Olerelelelelelei, olerelelelelá, olerelelelelele, olerelelelelá. Viva o povo de Solveira por todos os arredores, viva quen anda rondando a full do meu corazón. Olerelelelelelei, olerelelelelá, olerelelelelele, olerelelelelá. Canto máis fondeo posto, máis clariña sai a auga. Canto máis falou contigo, máis pois todas as palabras. Olerelelelelelei, olerelelelelá, olerelelelelele, olerelelelelá. Na uguiña da fonte clara, nada cobra bebo peixe. Chámame con lealdad, non temas a que eu te deixe. Na uguiña da fonte clara, nada cobra bebo peixe. Chámame con lealdad, non temas a que eu te deixe. Olerelelelelelei, olerelelelelá, olerelelelelele, olerelelelelá. Olerelelelelelei, olerelelelelá, olerelelelelele, olerelelelelá. Despedida por riba dunha cereixa, e agora non canto máis que esta gorxa non me deixa. Vou a dar a despedida por riba dunha cereixa, e agora non canto máis que esta gorxa non me deixa. Olerelelelelelei, olerelelelelá, olerelelelelele, olerelelelelá. Olerelelelelelei, olerelelelelá, olerelelelelele, olerelelelelá. Olerelelelelelei, olerelelelelá, olerelelelelele, olerelelelelá. Olerelelelelelei, olerelelelelá, olerelelelelele, olerelelelelá. Muchas gracias. Viña, como se chamaba? Paisana. Pura Carreiro. Veciñas a Pura. A onde este? Xa rematamos.
O CD, o que é o CD, bueno, faltanos unha, pero claro, non podemos traer o piano de cola. Se queredes escoitala no 16, o 16 tocamos en Santiago, no Teatro Principal. Vai ser... Bueno, tamén está no disco, non? Cara. Pero bueno, en directo gaña mogollón, co piano sempre. Agora imos a tirar de clásicos para nós. Imos con dúas muñeiras de sobra coñecidas, Gaus e Quiroga, que xa tocaban os Berrogueto. O Berrogueto era un grupo que era moi bo e xa desapareceu, quedou aquí. Aproveitámoslo. Apañámoslo para Non nós. noticias, trae para aquí que aproveito eu. E nada, estas son muñeiras de violinistas, non? Manuel Gaus e Andrés Gaus e Manuel Quiroga. Bueno, violinistas os dous. E nada, son así boas páginas, sigue tú. Non hai moito máis que decir, non? Está ben que haxa violinistas que fagan muñeiras. A min non teño nada contra a gaita, me gustan os gaiteiros. Pero bueno, vai ser todo gaita. Imos aló. Bueno, antes de tocar este tema, normalmente sempre Xacobe se pon a afinar o buzuki. O buzuki é un instrumento, un cordófono que ten 8 cordas. É unha cousa comprometida en Galicia porque a humidade, a temperatura, a tensión, a dilatación dos materiais. Vamos aló. Si hai quen baile,
Moitas gracias. Moi ben, pois ímonos despedir. Foi un tremendo placer inaugurar a nosa tempada 2017 aquí en Melide, xa é o segundo ano. O ano pasado tocamos aí na plaza, este ano temos o gusto de tocar neste local que facían falta moitos como este espallados por todo o país, porque realmente fai unha labor boa para todos, boa para os músicos, boa para o público. Son os concertos diferentes, os concertos nos que nós tamén tocamos moito máis a gusto, véndovos aí moito máis perto, unha cousa máis cercana e que aparte permiten que haxa unha continuidade ao longo do ano e que non deixemos os grupos de tocar. En fin, que foi un placer estar aquí no que lle chaman a Cerna de Galiza. Esperemos que volvamos dentro de pouco. Non hai ninguén de Lalín, por eso da Cerna de Galicia. Bueno, hai certa discrepancia, pero hai certa discrepancia, pero non vamos a entrar neses contenciosos hoxe. Hoxe estamos en Melide, así que eso non se discute. En fin, un placer. Moitas gracias por virnos a ver e ata que vos queirades. Despedímonos cun tema que provén da zona do Morrazo, dun dos nosos fornecedores de pezas tradicionais, que é Xavier Blanco, un home que traballa ali na recollida de base. Este tema chamase Miña Nai e fala dunhos tempos que hoxe quizás xa temos bastante esquecidos, pero uns tempos nos que en Galicia éramos pobres e había que arrear e había que facer de todo para poder sair adiante, para poder comer e para poder vestirse. Uns tempos que hoxe que vivimos nunha certa opulencia comparado en como viviron os nosos avós e os nosos tataravós, quizá a ninguén lle convén recordar, pero bueno, están aí atrás, non hai que mirar tan lonxe. Esta é a historia dunha muller que ten que deixarse abusar por parte dun cura para que lle dé un cacho de touciño para poder darlle de comer aos seus fillos. Esta historia adicamos a sempre ás nais, que sempre fan e fixeron todo o posible para tirar adiante con todos, coa familia, cos fillos, cos vellos e co que se lle puxera adiante. Adicado ás nosas mulleres de Galiza. Miña nai. Miña nai anda preñada do cura de Cortegada. Miña nai anda preñada, carallo, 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 e o meu pai non sabe nada. Miña nai anda preñada, carallo, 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 e o meu pai non sabe nada. E o meu pai rouboulle a burra, e o cura de Cortegada. Miña rouboulle a burra, carallo, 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 e o cura non sabe nada. E o meu pai rouboulle a burra, carallo, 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 e o cura non sabe nada. Miña nai vendeu, xa non tiña que vender, vendeu o bote do caldo, carallo, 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 para nos dar de comer. Vendeu o bote do caldo, carallo, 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 para nos dar de comer.
perro voulle a burrar. E o cura de Cortegada, e o meu perro voulle a burra, carallo, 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 e o cura non sabe nada. E o meu perro voulle a burra, carallo, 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 e o cura non sabe nada. Miña nai anda preñada do cura de Cortegada. Miña nai anda preñada, carallo, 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 e o meu pai non sabe nada. Miña nai anda preñada, carallo, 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 e o meu pai non sabe nada. Moitas gracias. Moitas gracias. Ata a próxima. Bueno, pois sempre fomos fáciles de convencer para tocar. Pois imos tocar nós unha vez ali, cando fixemos o grupo, tampouco teñamos pretensión de facer un grupo, senón de facer bailes, amenizar bailes nun local social que se chama a Xentalla do Pichel en Santiago, que fan mogollón de cousas así a favor, bueno, por da cultura galega, musical, da lingua, historia, Aitana sabe máis que a mí. E comenzamos a facer un baile, e a raíz dos bailes empezou a vir xente polos bailes que, bueno, que nos chamaron para ir tocar a festivais pequeniños e bares, o que sei. Entonces dixemos, bueno, pois se cadra podemos tomar isto un pouco máis en serio e facer un grupo, porque nós fixemos o grupo por amistad. Tiñamos a sorte de ter amigos moi bons músicos, Xosé Ramón e Quim, que son para nós. Eu sempre lle digo a Quim que eu a Quim coñecino vendo o Xabarín Club. Eu vía aquilo de os sacauntos, non? Teño unto, teño grasa. E eu flipaba con aquela canción. E, bueno, pois, ao final, pois, aquí estamos os dous. Entonces, pois, fixemos o grupo e fomos a Lorien, fomos a País Vasco, fomos a algún sitio por aí, que nos chamaron a Gales incluso, e despois chamaron para tocar na Quintana, que era, hostia, que guai, tocamos na Quintana. Pero bueno, non sabíamos, a verdad que hasta que nos puxemos ali arriba, me cago en Dios, pero que pasada, tal. E había, nun dos bailes deste da Xentalla, preparáramos unha carballesa, porque había un obradoiro de carballesas. E ese día na Quintana dixemos aos colegas, oye, a ver se animades a peña a bailar a carballesa, que é así un baile circular e é bastante amigable, non? Para ser galego non é difícil. E a peña estaba bastante empatada, e estos fixeron moi ben e crearon ali un burato negro que parecía que a Quintana iba a caer, non? Entonces, para nos foi super emocionante, acabamos aquel concerto. Bueno, acabamos por baile o concerto e nada, e despois aparte tocábamos Berrobueto, que tamén tocamos con Alex para nos fora boletar. Sí, o Quim fixo do bolete. E nada, bueno, imos rematar con esa carballesa, non? A carballesa do Carballiño, para nós é unha peza moi sinxela, pero para nós é super simbólica. Entonces, nada, para todos vos a carballesa do Carballiño.
Muchísimas gracias. Gracias, hasta la próxima. Moitas gracias, hasta sempre. Na gaita Saso Roberto Rama. No violín Quim Fariña. Na percusión Richie Martín. Voz, gaita e buzuki Xacobe Varela. Guitarra acústica Gon Guas. Eu chamome Xosé Ramón Vázquez. Grazas, hasta sempre. Bueno, despois dunha breve asamblea, como ben pudestes observar, decidimos tocar unha máis, así con en dos. Pasa o problema que hai mogollón que na tocamos, porque estamos centrándonos aí nos paxaros, estamos aí ca cabeza paxaros, e non, hai tempo que non a tocamos. Entonces, bueno, se hai algún erro, pois xa é parte da maxia do directo. A Chouteira de Lérez, unha peza super mítica que popularizou no seu momento Milladoiro, non? Milladoiro. E, bueno, pues, imos alá. Rama, que? Ten unha parte jodida aí de gaita, que o Rama vai sudar tinta. Pero, bueno, é un gaiteiro aí de calo. Fixenche un vestido novo pensando que te casabas. Fixenche un vestido novo pensando que te casabas. Indache de facer outro e has de quedar como estabas. Indache de facer outro e has de quedar como estabas. E esas sí que son follas de levar, comer e beber e non traballar, e non traballar, e traballar non. E esas sí que son follas de limón. Cando dos queren a unha, estes están os dos presentes. Cando dos queren a unha, estes están os dos presentes. Unha subía para a vía e o outro rincha nos dentes. E unha subía para a vía e o outro rincha nos dentes. E esas sí que son follas de olivar, comer e beber e non traballar, e non traballar, e traballar non. E esas sí que son follas de limón. Teño un can de palleiro que de noite anda peivado. Teño un can de palleiro que de noite anda peivado. Ten cuidado, Maruxiña,
Maruxiña, ten cuidado, Maruxiña, Maruxiña, ten cuidado. Y esas sí que son follas de olivar, comer e beber, non traballar, que non traballa, de traballar. Y esas sí que son follas de olivar, y esas sí que son follas de olivar, comer e beber, non traballa, que non traballa, de traballar. Y esas sí que son follas de olivar. Bueno, gracias. Ahora sí. Gracias. Nos tocábamos máis, pero que non temos. Ahora sí, temos uns CDs aí da hostia, que nos quedou o diseño, a verdad que para ser dos da baixo CD é bastante bonito. E un diseño aí con, bueno, unhas movidas super chulas, o que pasa que hai que comprarlo para verlo. Así que nada, se queredes máis aí está Aitana con CDs, imos nos para lo ahora. Veña, gratiña.